San Ramón de Bealo ateigouse un ano máis de visitantes a unha das ermerías máis antigas de Galicia. Os fiéis encheron a capela para pedir o seu favor ao patrón das embarazadas para continuar despois coa sesión Bermú. O día grande de San Ramón comezou como cada ano con centos de persoas ateigando o Monte de Bealo. A pequena igrexa estivo chea de mulleres e homes pedindo o favor ao santo, patrón das embarazadas, tanto para pedir un fillo con para velar pola saúde dos que xa están en camiño. Despois da misa, houbo procesión e logo disto un dos momentos máis esperados polos asistentes, a sesión Bermú. A Orquestra Alianza amenizou coa súa música as horas antes de comer, onde a xente puido escoller entre as polverías ou a comida campestre. Toda unha tradición para amigos e familias que acoden a tabealo. Choba, Vente ou Fagasol, os fiéis a San Ramón non faltan a súa cita, algo que saben dende o Concello, coñecedores da importancia desta celebración e que animan a futuros visitantes a chegarse a Bealo nas súas festas. O Coiro está de festa e máis concretamente esta parroquia de Bealo que nos invita a todos a participar en esta romería de San Ramón, unha romería que como saben está declarada de interés turístico de Galicia e que ten máis de 260 anos de historia celebrándose ininterrumpidamente. Oxe, ademais, como era sábado e temos isto teigado de xente, bueno, pois, o anfitrión San Ramón pois, eh, deixou nos un día fresco para que podamos disfrutar desta romería e da, da comida campestre que a acompaña donde podemos xuntarnos familiares e amigos a disfrutar, como digo, de un día especial. Como digo, Boiro está, Boiro está de festa. É, é costume, é costume vir a celebrar esta comida campestre aquí a, ao campo dos Outeiriños, que se chama este, este entorno da Capilla de San Ramón. É, fano ben acompañados de amigos, como digo, ou ben acompañados de familiares que veñen a celebrar este día de romería como antigamente se celebraba, a comer de campo e a, e a disfrutar da música e da, e da compañía dos, dos seus seres máis queridos.